caixa de botella de agua para ali, para... Unha caixa... No, digo por lo frío que está. Que se absorben energía. Tiene un próximo río. Estamos celebrando o Día das Letras Galegas. Este é un acto cultural organizado polo Ayuntamento de Celle. Señora alcalde, non quixo intervenir porque como estamos en campaña non vai a ser o demo que despois lle digan que está facendo un acto político. Isto non ten nada que ver ca política, cada un ten a súa maneira de pensar, a súa maneira de facer, pero bueno, estamos aquí neste momento tres agrupacións do Ayuntamento de Celle que vamos a facer unha pequena actuación. No Día das Letras Galegas, que este ano foi dado a Xosé María Díaz Castro, que foi un poeta nacido en Guitiriz, de Lugo, nos Vilares. Tuvo unha historia moi curiosa, só editou un libro. O que pasa é que, bueno, isto dito en off, ahora para nombrar las letras galegas teñen que levar dezar mortos. Entón, cando hai un autor bo, están chamando a familia, mira, o abuelo morreu, e canto fai que morreu? Non, en serio, este home foi un gran escritor, inda que compuxo moi pouco, e só editou, como digo, un libro e dous críticos. Pero ten unha historia moi curiosa sobre todo para aquelas personas que lles costa un pouco, empezar a estudiar. Este home ingresou no seminario con 15 anos, no seminario de Mondoñedo, dalí no ano 36 tuvo que ir á guerra. Na guerra había aquelas mozas da guerra que eran aquelas que lle escribían aos soldados. El non tiña moza, entonces un compañeiro seu que era vasco dixo, e por que non lle escribes a unha amiga da miña moza? E escribiu a amiga da moza, que moitos anos máis tarde acabaría sendo a súa dona, a súa muller, unha vasca. Bueno, chegou, volveu da guerra e convalidou os estudios eclesiásticos que nunca se perden, por eso que a xente que está no seminario non perde o tempo, senón que se pode convalidar. Aos 31 anos fixo o bachiller e 3 anos despois licenciouse en Filosofía e Letras. Dominaba 14 idiomas, traballou en varios ministerios en Madrid e seguiu escribindo un poquillo. E esta é un pouco a pequena historia. Despois ten uns retazos especiales. A muller era vasca e os fillos todos tuveron que, ainda nacendo en Madrid, ser sentados no País Vasco, e el, todos os muebles da casa, incluída a cama e todos os seus enseres, levou a madeira de Guitiriz para Madrid para facelo, bueno, curiosidades deste tipo. E acabou, pois, en Guitiriz, despois falecendo na casa dun irmão onde viviu os últimos anos. É dicir, que se considera un home da generación do 36, xunto con, bueno, Carballo Calero, que xa o conocemos un pouquinho máis, ou con César Emilio Ferreiro. Hoxe é o que imos celebrar, o Día das Letras Galegas, que é o noso idioma, que nos gusta e normalmente aquí na nosa terra é o que falamos. Gracias ao pueblo de Razamonde tamén por acollernos, xa non é a primeira vez, ni a de ser a última, se Dios quere, que vimos aquí, encantados de estar con ustedes, sei que ustedes encantaron de recibirnos, bueno, intentamos pasar unha tarde bonita e agradable. Vamos a empezar xa, imos empezar con algo moi especial, sempre ten que ser, cando chegades a unha mesa ten que estar moi ben posta, e esta primeira mesa, este primeiro plato, é moi bonito, porque é un grupo que se chama Cadena Amizade, aquí de Celle, que nos vai tocar unha canción que caquenou como Grupo Revelación, o último festival de canción de Xoneiras. A canción titula No habrá un final jamás, por vocales son José Gregorio Paz Lorenzo, Jorge Gregorio Lamas Bastidas, Milagros Isabel Lorenzo Losío,
Laura López López, Juan Paolo Lumbreras, José Antonio Gilpar, como instrumental, como guitarrista, Juan Carlos Cabanelas Ribeiro. É unha canción moi bonita, foi homenajada nun festival onde había máis de 30 participantes e ganaron o premio Revelación deste ano. Con eles os deixo. Un aplauso para eles.
Vamos a facer unha canción de Luar na Lubre, que é moi bonita, tan bonita que tuvo unha adaptación feita por Mike Oldfield. Nos facemos unha base desa adaptación preparada para a flauta, que se titula Son do Ar.